O domingo 4 de decembro terá lugar a 17ª edición da carreira popular Mar de Boiro, 15 Memorial Pepe Buceta. A proba organizada polo Concello forma parte do circuito de carreiras de Barbanza Arousa. Está incluída no calendario oficial da Federación Galega de Atletismo. A carreira é para todas as idades, prácticamente, desde nenos pequeniños, para as que temos unha carreira que chamamos carreira mini e super mini, que son nenos de ata 7 anos, que fan 200 metros. Despois temos unha segundo recorrido, unha segunda carreira, para rapaces escolares que van desde Benxamins hasta cadetes, que fan aproximadamente 2,5 km polas rúas de Boiro. E despois, digamos, que teríamos a carreira para adultos que recorrerían 10 km. Cremos que probas deste tipo pois, precisamente facilitan o achegamento dos máis pequenos e tamén dos maiores pois, a unha disciplina como é o atletismo, en este caso o ámbito do deporte popular, non? O percorrido da proba será pola rúa principal, transcorrendo posteriormente pola Avenida de Compostela en dirección á Praia Xardín. Continuará logo polo Paseo Marítimo de Barraña ata o Saltiño e chegará a Tamañóns, para regresar de volta a Boiro, onde estará instalada a liña de meta, na rúa Peonil. Como corredor local e miembro de Barbanza Roda, é unha maravilla esta carreira, porque tenemos moito cariño, é a carreira por excelencia de Boiro. Recorrer os puntos principales, as dos playas e todo o núcleo. Entón, animamos a toda a gente a que se anime a participar e divertirse, e sobre todo despois deste tempo de pandemia. Entón, é unha maravilla poder correr en libertad e ao aire libre. Darlle as gracias a todas as persoas que fan que esta proba sea posible, a todos os patrocinadores e as empresas que te están axudando tamén de forma desinteresada en apoyar este tipo de iniciativas, e como non podía ser tamén a Barbantia tamén polo apoio e o Departamento de Deportes. Os interesados aínda poden realizar a correspondente inscripción a través da web de M Sports. O prazo remata o xoves 1 de decembro.